O mestre agardaba desde facía tempo que lle enviaran un telescopio. Tanto nos falaba de como reagrandaban as cousas miúdas e invisibles por aquel aparato, que os nenos chegábamos a velas de verdade, como se as súas verbas entusiastas tiveran o efecto dunhas poderosas lentes. Eu quería moito a aquel mestre. Ao principio meus pais non o podían crer. Non podían entender que eu quixera o meu mestre. Cando eu era picariño, a escola era para min unha ameaza terrible. Unha palabra que cimbraba no aire como unha vara de bimbio. Penso que nunca corrín tanto como aquel verán anterior ao ingreso na escola. Corría e corría como un tolo, dende o atrio da igrexa subindo polo castro e baixando despois pola beira do río, para subir logo cos brazos abertos ata subirme coa ilusión de que me saíran alas ao curuto da pena da cruz. Eu quería irme, polo menos para Bos Aires. E mexeime. Non me mexei na cama, non. Mexeime na escola. Pasaron tantos anos e aínda sinto unha humidade cálida e vergoñenta escorregando polas pernas. Tiña, e aínda teño, a sensación de que miña nai nunca me soltara da man, e así me levou, como quen leva un seirón, fixándome por primeira vez na cara do mestre. Teñolles que decir que non atopei nada que me fixera rir na súa cara. Non, pero cando es comenzou a falar, contándonos de onde viñeran as patacas, dos bichos, das flores, das excursións que íamos a facer os sábados, dos xogos, do mapa do mundo que tiña colgado detrás da súa mesa, de tantas e tantas historias que aquel enemigo foise convertindo no compañeiro de viaxe, no confidente, no noso guía. E vaste quedar sentado aí todo o día? A escola está ali máis abaixo. E non creo que o mestre che veña piñetado a raíz cadrada aquí. Ai, Joaquín, todos os anos ves con a mesma historia cando temos que comenzar. Que non vamos para a guerra, home. Veña, vente connosco. E pensas que con quedarte sentado nese outeiro as cousas van mellorar? Basta a ti tamén. Se queres levoche os libros, a mí non me importa. Xa, pero a min gustaba máis o mestre que tiñamos antes. Isto non fai máis que dicirche que temos que ser homes de proveito e despois veña deberes para a casa, como se non tivera máis que facer sin ter que atenderlle o que diga o mestre. Pensei que a miña memoria era máis frágil, pero sinto que dentro de min ainda sigue vivo aquel cativo que nunca lle gustou a escola, aunque soamente foran cavilacións pasaxeiras. Aquí sentado, ca miña vida ás costas, é o primeiro que se me ven á cabeza despois de atopar nun caixón unha morea de folios onde con sibilina xeitura nos dan a coñecer de como a comenzos do século pasado, cuarta arriba, cuarta abaixo, artellaron uns poucos veciños escomenzar a poñer unha pedra sobre da outra e ver medrar o que máis tarde foi a escola de Cabreiros. Unha de tantas, unha entre moitas, unha imaxe viva da escola do rural.
Boas noites. Buenas, don Alexandre. Veñemos anxiño. Saluda. Está bom, don Alexandre? Cobra logo isso aqui. Vai unha partida longa, don Alexandre. Ou leva a presa? Ainda non sei de cousa ninguna que coa presa levaran boa compaña. Fai logo. Está a chegar don Fermín. Se vos parece, agardamos por el. Eu non sei Rosende, pero por min tampouco le chai por que rabea. Bota outro logo aí, nena. Con don Fermín estiven eu media tarde sentado onte. E deume que a cavilar. Pois o que se me queixou é que de na súa casa xa eran moitos para atender, a máis poder fazer a súa vida. Ten razón. Coa cesión do señor Picos de todo o bodegón vello e o terreo por ali, temos que pensar máis que en facer algo. É ben certo o que estades a dicir. Ou a mí mo parece. Hortensia, trae unha tazán cando poidas. Porque as pedras non se moven se non hai que nas carrete. Pero podíamos facer de xeito que a parroquia supera, que aí os de Florinda compran a finca, casi na súa totalidade, pouco máis que hasta o chantado. E xa nos daba para comenzar. Non quero quedar de empalagoso, nin de repugnante, pero hai que moverse, hai que moverse. Pois pola miña parte non ha de quedar. O domingo na misa vou anunciar a xuntanza. E se os que están aquí ninguén se volva atrás, eu non hei ser o primeiro. Bueno, pero desta xuntanza pode sair a comisión. Pero quedan moitas cousas que amarrar. Moitas. Pero pola miña parte, démoslle xeito. É feitura o asunto. Por mí non ha quedar. Me cago en San Diez, cabrón. A min o tempo non me sobra. Mas, vaya logo que o tempo deu no Deus para repartir. Eu son un máis, me cago na vida. Perdón, don Alexandre, que xa ia por mal camiño. Entonces montamos a partida. Trae as cartas, nena. Había que darlle forma a aquela conversa, verbas que nos levaban a entender que tan ardua tarefa era de adiante de cara ao futuro, convertindo o traballo nun refuxio de cultura e prosperidade. Había ilusión, pero tamén ían aparecer dificultades e moita pedra que carretar. Había vida e lentos que se reflexaban todos os días no rebulir dos cativos, e tiña que haber unha sintonía para poder levar adiante o que ia estar derriba da mesa como unha proba máis de unión por fortalecer o presente, e aunque hoxe se nos antoxe lonxano e distante, sigue camiñando pretiño de nós, o noso carón, paseniño a nosa beira. Como ben sabedes, e boas tardes,
O cura que estivo antes que a min aquí deixou cedida a finca do Mesón Vello para poder facer a escola. E a xuntanza que aquí temos é para propoñer, baixo a comisión que aquí estamos, darlle pa diante e levantar acta, que se aprobará por maioría, coas aportacións que entre todos acordemos e decidamos a día de hoxe. Temos que dicir tamén que aquí Francisco, Vicente e Rosendo estiveron a falar cos de Florinda, interesados na compra da finca en case a súa totalidade. Iso daríanos pé a poder levantar a escola de Cabreiros. Os de Florinda din que van dar 5.000 pesetas. Bueno, tamén dixeron que cando se vendera que volveramos a pasar por ali que algo máis sería. Por lo tanto, igual non é cousa tan mala. Pues a ver, Pero vosotros levaríades unha señal? Ou non le pediste nada? Bueno, porque queríamos saber se era certo que estaban interesados. E despois vir aquí a falar. Porque falando enténdese a xente. Para que non houbera malas interpretacións. Porque despois xa sei o que algún pode vir coa picaresca. Bueno. A directiva da man de Vicente vai vos explicar o que aquí decidimos e o que se pode rebatir ou aportar. E se está de acordo, votar e aprobalo na acta. Acordamos de pedir 6.000 pesetas pola finca. Me cago en San 10, cabrón. É máis que cada veciño aporte 4 carretadiñas de pedra que serán revisadas para ver que son da calidade que se necesita. Polos canteiros de Lousada, máis concretamente Antón da Balsa. Que será quen se poña ca obra se se chega a un acordo. Bueno, pois antes de que aquí o señor escribano levante acta, vamos facer a votación, a ver quen está a favor de comprar a finca para a escola e quen non. Que levanten a mão todos que esteñan a favor. Bueno, como veixo que non hai naide que se opoña, cando o señor escribano queira que levanta acta. Bueno, pois con todo e con isto, moitas gracias por asistir. Xa lles iremos contando desde a directiva como vai indo o asunto. Así que, por a nosa parte, verdade, don Alexandre? Eu penso que non hai máis nada que rebatir nin que dicir. Moitas gracias e hasta outra. Pedra sobre pedra e outra pedra andando. Os anos camiñaban vendos adiantos, pero non tantos como quixeran. Houbo que ir falar con un diputado de Viveiro para buscar cartos ou axudas, e foi así como con 3.000 pesetas máis
púidose pisar e facer as ventás de man dun portugués que vivía e traballaba nas Pontes. Pasou a guerra, e con ela a fame, o traballo, o medo, pero naide esquecía, ollando para aquela faraónica intención de intereses, que todos estaban a unha, para non darlle tregua e facer que os cativos arremuñados e cantando o siribario ou catón na casa de don Fermín e máis na de Carballeira, da man de doña Concha, puideran ter, ao fin, unha escola común. Papá, antes de estar aquí, estaba en Río Torto. E despois, estando ali, foi cando morreu o meu abuelo e pediu a excedencia. Entonces, había 2 anos que estaba excedente cando veu para aquí. Antes de estar en Río Torto, estuvo en Bravos. E antes de estar en Bravos, estuvo en Friol, en Nodar. E antes de estar en Nodar, estuvo en Mondoñedo, pero daquela estaba de auxiliar, que ainda non foi as oposicións daquela. Que foi a primeira escola que tuvo, porque o papá estudiou xa estando casado. Un cura que deixou aí un prado, que é ese prado de Florinda, además deixou a casa que estaba por sindicatos, que fora del, era del, e deixou-no para facer unha escuela. Entonces vendeuse o prado, mas vendeuse a casa, e tirouse a casa, e trataron os canteiros, e trouxeron. Había que, os veciños tamén axudaron, que carretaron a pedra que fixo falta. E ademais, despois tamén se pideu algo aos cubanos, tamén deron algo. E deu algo tamén un señor que estuvera aquí de diputado, que era de Viveiro, que se chamaba, o nome non me acordo, o apelido era, a ver se me acordo, Soto Reguera. Aquel deu 3.000 pesetas para facer a escuela. Entón foi facendo así. Antes de empezar a escuela, as escuelas eran mixtas. Pero cando eu empecé, pois xa había escuela para cativos e escuela para cativas. A dos cativos eran aquí na miña casa, quedou aí, e das cativas foi para a casa de Carballeira. E había que subir por unha escaleira de madeira. Pero bueno, tiña pasamanos. E despois a escola non era moi grande, pero estaba repleta de cativas. Naturalmente éramos moitos cativos daquela, porque os había. Non era como agora que hai 1, 2 en cada casa. Naquela éramos, bueno, a 6, a 7, o que sei eu. Tiñamos mesas. As mesas collíamos de 2 cativas en 2, de 2 en 2. E tiñamos para escribir. Se era para as cuentas, tiñamos pizarra. Con un pizarrín, ali facíamos as cuentas, porque podíamos borrar se iban mal e tal. E para escribir cartas ou dictados ou todo iso, entonces tiñamos pluma, tinta e libretas. E cando tiñamos que ir ao tablón, por exemplo, cando nos enseñaban a facer números e iso, tiñamos que ir ao tablón. E despois xa empezaron, íbamos aumentando a saber, entón empezaban os dictados, incluso facíamos algunhas pinturas de caras que había nos libros. E, bueno, había quen tiña máis actitud, unhas que outras, e así é como todo.
dixo que xa podía estar rematada a escola. Pero houve que pedir cartos a xente de fora de Cabreiro. Pois a salida da misa escoitei que xuntaran cerca das 3.000 pesetas e con iso había de quedar pouco para poder haber postándar. A única pena que teño é que agora vai vir un mestre novo e sabe Deus de onde o mandan nin quen é. Ai, meu Deus, que non se queixe, que vai a vivendas que levan. E os cativos, vai a sitio levan para estar de folganza. Bueno, muller, unha vez postos tamén, e que eu sepa, ninguén dixo nada. Ou non che parece? Xa, pero o tempiño que vai, Matilde. Xa estamos para comenzar o 48. Pero bueno, xa está posta en pé. E dá gusto mirar para ela. E que sexa para o ben dos nosos nenos. E dos máis tamén remedios, e dos máis tamén. Canta razón tiña, pero daquela escola xa posta en pé non se tardou en ver que resultaba, aunque dera ganas de rir, un pouco xusta no que a espacio útil se refire, e iso que se fixera para as medras. Eran tempos onde os nenos saían ata debaixo das pedras. Algún dos mestres que ao longo desta historia aquí estiveron foron os que mellor chegaron a percatarse, comentando a tempo pasado e coa ledicia que supoñía poder disfrutar e sufrir con tanto pequeno xunto que había que inventarse 1001 artimaña para poder dar o que exixía a laboura de mestre. E foron chegando de máis cerca ou de máis lonxe, en tempos de posguerra nada doados, un con máis paraxe ca outros, un con máis ilusións, con ganas de quedarse ou de deixarnos, pero todos levando para guardar no seu peito as andainas da escola onde eran mestres, pais e amigos, na escola onde naide era estrano. Cuando mi padre terminó la carrera de magisterio, estuvo unos años en Soria, pero tuvo que coger escuela porque había que trabajar. Aunque antes de venir de dedicarse a la enseñanza, pues como sabía también música, estuvo en la municipal de Soria, no sé qué años. Bueno, total, que vino para Galicia. El único sitio que encontró, así que más le gustó, fue el que había en Recemel, porque por allí, por Castilla, no había escuelas. Ya estaban todas ocupadas y como en aquellos tiempos había pocos chavales. Y vino para Galicia con otros 4 compañeros sorianos también, que uno estuvo en Moeche, mi padre en Recemel, y soltero. Pero como ya, cuando estudiaron, ya se conocieron, mi madre y él ya eran novios durante los estudios. Mi madre se quedó, terminó la carrera, no hizo las oposiciones, porque como era hija única, no quiso dejar a los padres solos, y se colocó en Madrid de institutriz con los condes. Pasados no sé qué años, mi padre dice, bueno, ¿qué hacemos? Adelante otras. Y a mi madre le costó, pero dijo, bueno, llevaba años con él y decidieron casarse. Se casaron, y después mi madre dejó el puesto que tenía, o sea, lo de los niños, y se vino para Recemel. Cuando estalló la guerra, salió de allí rumbo a donde le mandaron. Se estuvo sin escuela una temporada, y con la misma, ya cuando la primera que cogió, pues no sé si fue Román. Y allí estuvo unos años, de Román en Muras, de Muras a... Sí, de Muras ya fue para Rupar, digo para Cabreiros. De Cabreiros a Canarias, pero como tenía que llevar no sé qué años en la escuela anterior, cuando pidió Cabreiros no los tenía y tuvo volvió porque quiso que pudiera a otro sitio, volvió para Canarias. Se llevó a 3 de mis hermanos y otros 3 quedamos con mi madre en Rupar, que había que repartirse. Volvió para Cabreiros y allí se jubiló. Cuando se jubiló vino para aquí. Mi madre, como todavía estaba en Rupar, que aún le faltaban, no sé si 4 años, pues tuvieron que venir para aquí. Pues mi padre, si era un matemático, las matemáticas, para él, era
bueno, y luego también la ortografía y historia, todo eso, sí. Pero las matemáticas había que... Y además era muy recto, tenías que enseguida contestarle... contestar sin equivocarte. Era así como vivían entre nós, depositando neles a confianza de darlles un mellor destino aos que viñan atrás. Foron pasando don Xoquín, don Tarsicio, don José, don Marcos, doña Pilar, don Eliodoro e cantos máis, meu Deus. Coa súa testemunha axudaron a facer daquela escola acollera os mimbres axeitados para ir facendo xente máis preparada a loitar cun mundo que cada vez antoxábase máis teimudo e reivindicativo, sin deixar de reclamar a cada paso algo máis. Pero non todo se aprendía, sentado nun pupitre, nin coa mirada atenta ao que dicía o mestre, sendo el o primeiro en sabelo. Todo canto nos daba a natureza, que era moito e diverso, estaba aí escoitando silencioso a que alguén puidera ter a osadía de entendela e aprender a enseñar e disfrutar coa súa máis que sabida grandeza. Eran novos métodos que ían traendo nas alforxas aqueles a quen deixábamos o noso aprendizaxe. Quizás foran miras máis abertos, sendo elas, os mestres, os culpables de que se estivera a producir esa transición no trabelar diario da escola. Mirade, volven as cativas outra vez de excursión. Esas foron o sábado pasado. E onde as levarán? Porque a miña non conta nada. Arredemo. Xa lle preguntei 2 ou 3 veces. E todo arregla con dicir vamos coa maestra, mamá, e aprendemos moitas cousas. E quédome a 2 velas. Diz que collen flores e gárdenas nos libros para que se sequen e non rompan. E despois poñenlles nomes como se foran bonecas. E pintan ao rededor delas. Eu non sei, o que sei é que a miña filla non se pode abrir a boca cando está con iso tras na cociña. E logo, é que como o sabes? Pero ti és tonta, non che estou a dicir que yo oín a miña filla cando está tras na cociña. Pois aló arriba tamén hai uns cantos cativos. Non sei que estarán a facer. Bueno, pois eu cheguei a Cabreiros no ano 64, era a miña primeira escola, cheguei con moitísima ilusión. Cando chegas por primeira vez a desempeñar ese cargo, resulta que todo o que estudiaxe en magisterio non te acordas de nada. Eu tuve a sorte de ir a unha escola fenomenal, a Escola Aneja, que dependía da Escola de Magisterio, onde íbamos facer as prácticas. E como era unha cousa que tiña eu moi clara, era que eu non quería que se aburriran os nenos. É tremendo que un neno se aburra na escola. Entonces eso levoume a dar unha enseñanza dentro da programación que había e da diversidade de pequenos, porque hai que darse cuenta que tiña nenos desde, non me acordo, pero eu collín desde os pequeniños, o mellor de 4 ou 5 anos, hasta 14, que por certo daquela era unha mágoa, porque aos 12 anos xa tiñan que salir, se os maestros querían, quedaban. Entonces, claro, aproveitaba, como tiña aquel prado tan fermoso ali ao lado, o que se trataba de ciencias naturais e isto, facíamolo eminentemente práctico. Eso con unha ventaxa, porque eles sabían moito xa da natureza, non? Entonces eles enseñabanme moitas veces a min, porque unha cousa que hai que decir é que ao enseñar apréndese moito. Ao principio, o mellor tes fallos que vas
vas corrixindo a medida que vai pasando o tempo e que vas collendo experiencia, non? Entonces, pues claro, a min gustábame, e as nenas sobre todo, a gimnasia rítmica, a gimnasia con música, que lles facía moitísima gracia, con a cassette, porque nunca ni no viran, ni no fixeran, non? Entonces, bueno, pues eu creo que estaban encantados, nunca se cansaban, nunca lles era moito a clase, nunca tiñan prisa en salir, e bueno, despois hai, na enseñanza das matemáticas, sobre todo os pequeniños, pois hai moitos métodos que son lúdicos, que se enseñan xogando, e que o aprenden enseguida. Pois eso é o que me levou a eso, a combinar unha cousa ca outra. Todo tende a evolucionar, e na escola non ia a ser menos. Ás veces reinventábanse a eles mesmos ante a necesidade de poñer aos maiores a exercer cos máis pequerrechos. Outras era simplemente a inventiva que aparecía como se de maxia se tratase para sacarlle o máximo rendimiento ao pouco material educativo de que dispoñían, conseguindo daqueles galopíns verdadeiros atletas en circuitos casi imaginarios se a comparacións nos referimos. Era unha loita por facer da escola rural algo máis que un cúmulo de necesidades e manter firme a ilusión e esa complicidade que ali se respiraba. Lémbrome daquel sábado que saía o coche de Pita, camiño de Lugo, cunha morea de cativos que levaban nas súas pernas uns 20.000 kilómetros, máis ou menos. Toda a beira do río, campo a través, e coas costas marcadas de caer no serrín que traían da Serra da Franco para saltar a altura, cun estilo peculiar pero efectivo. Todos esperaban ansiosos envoltos nun pantalón e unha camiseta, que algúns pouco máis que lle tapaban o que por decoro había que tapar, e outros envolvíanse nela sin saber o que facer con tanta tela. Hoxe non che podemos axudar, temos que voltar para a escola. Díxenos o mestre que os martes e os xaves tíamos que quedar unha hora. Será para adiantar algo que non levades ben? O que demo é iso de tervos que quedar? Non, mamá, temos que aprender unha canción que fixo o mestre para cando se vai a Lugo participar nos xogos. Uns xogos? Unha canción? Eu nunca te lo oín. E logo que canción é esa? Escribeu no mestre, os cativos van correr contra nenas de outras escolas e nosotros nun concurso de preguntas. Bueno, ide, pero sair que non teña que baixar buscarvos, como a foguetes pa a casa, entendido? Entendido, mamá, entendido. Entendido, mamá, entendido. A Lugo van los niños carabí, a Lugo van los niños carabí, los niños de esta escuela carabiruri, carabirura. Mejor clasificados carabí, mejor clasificados carabí, del sector de Villa carabiruri, carabirura. Todas las ansias llevan carabí, todas las ansias llevan
campeones Caraví, para ser los campeones Caraví, de toda la provincia, Caraviruri, Caravirura. A miña chegada a Cabreiros foi casual. Un día pasei por ali, entón había un profesor que era de bastante edad, entón non se daba idea das novas probas que había que facer aos alumnos para quitar os títulos. Entón díxome se lle axudaba. E eu, claro, dixenlle que sí, pero despois eu seguía, claro, para Xerdiz, que era onde estaba eu do profesor, e regresei así no mes de maio, máis ou menos, entonces, pois, mandaranlle de inspección as pruebas, e claro, ele non sabía aplicalas. E eu expliqueille como se facía, claro. Entonces, ele quedou moi contento de que eu lle axudara iso. Entonces, que fixo? Pois, ele faltabanlle 2 anos para xubilarse, e, o sea, planteoume a permuta. Dixo, oi, tú podías vir para aquí. Eu permuto a escuela, claro, eu sigo despois igual por enfermedad, e así foi. Eu, entonces, permutei a escuela, e iso foi o motivo por que vine eu para Cabreiros, claro. Que pasaba naquela escola? Pois era, oi, sin desprestixiar a nadie, porque ele era un home de moita edad, e non estaba ao tanto das novas tendencias en pedagogía e psicología, claro. Entón, cheguei para ali, un grupo moi numeroso de alumnos, que ele non era capaz de controlalos. Entón, cheguei, e claro, eu que fixen foi o seguinte, pois, eu, claro, era moi xoven, darlles participación ao alumnado. Tanto facíamos deportes, como pintábamos, como, sobre todo no deporte, foi o que máis lles gustou aos pequenos, porque eu xogaba con eles, como a outro calquera, claro. Iban ali para o empalme, para o campo, e ali xogaban. E tamén xunto da iglesia. Así foi como os alumnos empezaron a participar na súa actividade lúdica, e que iso repercutía na enseñanza muchísimo, porque era máis fácil, eles atendían, porque sabían que un dos castigos que tiñan era cando non facían os deberes ou non estudiaban, pois era non salir ao recreo e non participar nos xogos. E iso doíalles, claro. E non facía falta vara nin nada, nin métodos antigos para nada. E ese era o mellor recurso que eu planteei ali, e que os alumnos foron collendo e formándose integralmente. Eu digo que foi unha formación integral. O problema que había, cal era? Que era exceso de alumnos, porque había uns 45, me parece, ou cerca deles, 45 alumnos. E unha ventaxe que houve, que tamén se lle debe á compañeira, que fixemos a clasificación. Ela atendeu aos alumnos de primeiro a quinto, e eu atendía desde quinto hasta octavo, que era hasta octavo de XB. A transición, a apertura, as novas tecnoloxías, a liberdade para poder exercer sin tanto medo ás suspensións e a folla de ruta tan sublinamente estudiadas desde a lexanía. Cambiaría a escola do rural, faría na mellor ou tendería a ir esmorecendo. Era algo que os máis futuristas atisbaban a ver, pero tamén quedaba quen apostaba por non perder o fío, por non quedarse no camiño despois de tanto traballar. A inspección, xa a palabra di, era as persoas que se encargaban de inspeccionar. Pero era unha inspección un tanto absurda. Eu acórdome nunha escola onde tiña 84 rapaces que me entraba a inspección pola porta e o único que me pedía era a libreta de limpo, que consistía en ter anotada, feita a tinta daquela, con unha plumilla que había que mollar nun tinteiro, e pasado ali, pois todo o que facías durante o día. Que pasaba? Que en mitad dos pequenos estaban mirando po aire e a profesora era a que facía a libreta de limpo.
para que valía? Para nada, simplemente para que chegaba a señora, miraba, e dicía, ai, moi ben, moi ben, moi ben, trabajou, moi ben, moi ben, moi ben. Facíanlle 4 preguntas aos pequenos, cobraban as dietas, eu creo que era o que viñan, e aí che vai que che pensa. Que debía de ser? Iso é o máis importante. Porque deso sí pouco se falou. Eu penso que o que tiña que estar a inspección era o servicio dos profesores como asesores pedagóxicos, non como a ver si cacho a esta, a ver si esta persona chega a hora, a ver si os nenos veñen limpos, a ver si ten orden, si a libreta funciona. Non, eso non é a inspección. A inspección eu penso que está para outras cousas, ou debía de estar. E o fundamental, asesorar pedagóxicamente. Eu penso que, e aínda agora, adolecemos, ti presentas calquer dúbida e, bueno, costa moito traballo que a inspección che dé a solución adecuada. Bueno, mirarase, farase, a ver, ide solucionando, o sea, temas resoltos. É o que a inspección, pois, normalmente, en general, non todos, pero, bueno, a maioría, evadir problemas fora e punto. Eu non entendo nada. Na casa e con vosotros falo como me enseñaron. Na escola sempre tiven que dirixirme ao mestre nun castelán que a máis dun dá xa ni oílo. E agora resulta que na escola temos que falar outro galego. Pois estivo de Xesús outro día xogando a partida da casa. Escoitei-lle dicir que non tardará moito en ser a asignatura como outra calquera. Entón mal será que non aprobe, que o galego xa o sei. Xa, tamén sabes falar o castelán, é que levas para casa na cartilla. Toxos ou flores. A que non queirades niso? Bueno, é igual, como han de facer o que queiran, con poñerse o lomo. Bueno, nós tiñamos moi claro que a escola tiña que estar coa xente, que tiña que estar cos nenos, que tiña que achegarse a eles e que tiña que achegarse aos pais. Entón, nesa escola metida cos nenos, o idioma era esencial. E aínda que era moi difícil, moi complicado facelo, porque era unha época en que estaba aínda sin autorizar, digamos así, aínda que se permitía xa facer cousas, non estaba, digamos, legalizado, nin moitísimo menos. Entonces, nós o que fixemos foi tratar de ir introducindo o galego na escola, tratar de ir achegando os pequenos ao seu medio, e tratar de que os pequenos conocesen o seu medio e de que amasen tamén o medio e a lingua que forma parte dese medio. Eu creo que isto é o esencial do tema. Podía haber outras cousas, pero esas son as máis importantes. E pouco a pouco aquilo deu o resultado. Eu creo que os pais que o comprenderon e que os pequenos o entenderon tamén, porque desde logo colleron con moito cariño o do galego e colleron con moito cariño o de facer, por exemplo, obras de teatro, por exemplo, o de facer traballos en galego. Traballos que trataban precisamente sobre o medio. ¡Qué bel día! ¡Qué bel lunes! ¡Cómo me gusta a primavera!
Non éramos castelano parlantes, eso estaba claro. De aí a importancia que supuxo seguir e comprobar que xeracións vindeiras recollían cada vez máis do sembrado, moitas veces a golpe de ser teimudo e buscar na nosa propia identidade. Non era máis que un reflexo, unha idea, unha forma de ver a educación, respetando sempre calquera alternativa idiomática ou pedagóxica. Aparecían novas actividades, quizáis impensables noutros tempos, pero que facían que a escola do rural camiñara á par doutras institucións escolares, mantendo o pulso pola súa supervivencia. Era como se os mestres puideran máis que as leis e normas que posiblemente fixeran daquela andaina na maioría dos casos un imposible. O que pasa é que a nosa asa me chegará a buscar. Revolvo, o que queres? Que por iso non che compraras nada. A miña andadura na Escola de Cabreiros comezou no ano 1983 e a miña pedagogía importante foi introducir o teatro realmente dentro do currículo da escola. Eu pertencía a un grupo de teatro que se chamaba Barriga Verde e pareceme moi interesante que os nenos e as nenas da miña escola obtiveran todos os beneficios que o teatro realmente lles aporta aos nenos. Aportalles creatividade, imaginación, linguaxe corporal, un mellor dominio do espacio, sobre todo melloran as habilidades sociais e a concentración dos nenos. Nenos que son tremendamente tímidos, a través do teatro poden expresar as súas vivencias e as súas emocións. Eu procurei que non fora un feito aillado, sino algo introducido dentro da rutina cotidiá da miña aula. E os resultados foron moi satisfactorios porque tamén propiciou a colaboración dos pais e dos veciños do pobo que colaboraban pois cos materiais que necesitábamos para representar as obras, co vestuario e incluso axudando os nenos a preparar un pouquiño tamén a obra de cara á representación que se facía ao final de curso. Estos 17 anos que estive nesa escola para mí foron moi enriquecedores porque o traballo que se fai nunha escola unitaria, en esta escola en concreto, pois é unha labor moi conxunta, moi complexa, na que se integran moitísimos elementos. Traballas con nenos desde os 3 anos hasta os 7, no meu caso, no que participaban uns dos logros dos outros, e iso sempre é moi gratificante para os nenos e para as nenas. Queres casar comigo? Sí, majestade.
Xa non se xoga naquel atrio mal empedrado. Xa naide espera ansioso a emisión do teleclub. Xa naide ven para a escola pensando que igual era hoxe e non outro día, que aquela cativa loira puidera tan siquera rirse para el. Xa naide trae aquelas mochilas dun 100 de cores onde agardaba acomodada a merenda. Xa naide ven á nosa escola do rural. Pero ela sigue no seu sitio, serea, inquieta e orgullosa de ver pasar por diante dela a moitos dos que algún día entraban paseniños, engurrados, co inverno facendo señais nas orellas, e voltaban erguidos, e feitos homes de proveito, sinalando co seu dedo para enseñarlle ao seu fillo onde percorrera parte da súa vida. Foilles ben, pensaba ela para os seus adentros. Foilles ben. Cando eu era pequeno a televisión era un luxo nas casas, non tiña na miña parroquia prácticamente ninguén, só había nunha taberna e creo que outra noutra. Entón a aparición dun lugar, dun local no que se podía ir a ver a tele os nenos, os maiores, todos xuntos, pois foi para nós un aliciente importante. Abreunos unha ventá ao mundo e a partir de aí cubreunos unha expectativa que tiñamos de ver, por exemplo, cousas como era o fútbol, non escoitalo pola radio, nin ler os deportes no periódico, que xa o facíamos, senón velo en directo na televisión e poder ver os xogadores, aínda que foran blanco e negro. No caso que eu vivín, na miña parroquia, o teleclub ocupaba un lugar solo. Noutras parroquias si estaba mezclado coa escola, pero no noso caso a directiva que se fixo cargo da idea alquilou ou prestaron, eu non recordo moi ben como foi, un local no que instalaron un televisor, unha serie de bancos, unhas mesas, unha pequena estantería, entón, había unha colección de libros, recibíase ali prensa, recibíase algunhas informacións de tipo agrario, era un lugar de reunión. Naquel momento nas parroquias non había moitos lugares de reunión. Se sacamos a escola, que estaba xa ocupada pola función pedagóxica, a igrexa, que xa era para o que era, non quedaban moitos locales. Agás a taberna, ou as tabernas, que naquel momento eran moitas. Pero o teleclub vai a cubrir un oco moi importante. No noso caso, eu teño a referencia de que na miña parroquia os domingos pola tarde, os domingos non se traballaba, respetábase o domingo. Había paseo pola carretera, arriba e abaixo polas tardes. Pois desde que se inaugurou o teleclub, digamos que un dos puntos de partida do paseo, onde a xuventude se relacionaba e falaba, era desde o teleclub ata a zona de arriba, ata onde está ahora a Caixa de Aforros, e volta hacia abaixo. Lembrar o teleclub é lembrar unha parte importantísima do asociacionismo naquel momento, é dicir, en función da directiva que estaba e da dinámica con que collía os temas, pois funcionaba máis ou menos. As escolas do rural marcaron un fito importante na historia de Galicia, na historia das nosas parroquias. É dicir, cando visitamos o Museo Pedagóxico de Galicia vemos un poquinho percorrido desde aquelas escolas de Ferrado ata as escolas que nós vivimos. Fai unha temporada, fai 40 anos, que son os recordos que eu teño, 40, 35 anos. Daquela escola rural era o centro da parroquia. Había dous referentes importantes en cada parroquia, que eran a escola e a igrexa, e dúas persoas que encabezaban un pouquiño esas referencias, que eran o crego e o mestre ou a mestra. As escolas do rural, desgraciadamente, coas reformas dos últimos anos, perderon un pouquiño esa función que tiñamos, porque a política educativa veu dada por unhas autoridades que moitas veces descoñecían o que era a realidade social do medio rural, e trataron de facer unhas concentracións escolares en función de unha pretendida mellora da calidade do ensino, que moitas veces non foi tal. Outras veces sí, porque algunhas instalacións eran obsoletas, mal cuidadas, de propiedade dos veciños, pero en moitos casos esa pretendida calidade do ensino non se conseguiu. O que se conseguiu foi un gran desarraigo da xuventude da súa parroquia, é dicir, perdeuse un dos referentes importantes, a escola, é dicir, deixou de haber escola nesta parroquia, esta parroquia é un pouco menos importante, é un pouco menos trascendente. Entón eu vin con pena como non se cuidou este tema, é dicir, non se cuidou e desapareceron, siguen a desaparecer as pouquiñas que quedaron, non? De todas maneiras, ven unha nova oleada, é dicir, aqueles colexios que no seu momento foron recepcionistas ou receptores daquele alumnado, estánse quedando tamén sin alumnado. Agora veremos as autoridades educativas que decisión toman, porque cal é o seguinte paso? Manter aberto un colexio público con 12 alumnos, se siguen a mesma política que fixeron antes, pois non o van a facer.
van outra vez a persistir no error. Porque a educación sabemos que non é en sí un negocio, senón que é un servicio público importante. Temos que medila con criterios pedagóxicos, non con criterios económicos, nin economicistas. Entón, o futuro dos colexios no rural está tamén no aire. Se miramos ao noso arredor desta zona, vemos que hai 3 ou 4 ou 5 colexios que están baixo mínimos. O que lle pasou antes ás escolas do rural, vai pasar agora ás concentracións que se deron como a solución a todos os males. Hoxe, o que sucede coa incorporación dos pequenos aos centros nos povos, sobre todo os que van á secundaria, que eran alumnos que daquela estaban na escola rural, pois o que se consigue é despoboar o medio rural, e a parte de despoboar o medio rural, o que se fai tamén é quitar o pequeno do seu medio, facer que pase un montón de horas en autobús, porque pensade, por exemplo, aquí en Rábade veñen os alumnos de Pígara, e desde Pígara hasta aquí o autobús non ven directo, claro, se viniera directo era relativamente cerca, pero ven recollendo por todas as pistas e por todas as aldeas que hai, pois todos os alumnos. Eses alumnos chegan aquí xa cansados, porque se tiveron que levantar ao mellor ás 6 da mañá, en pleno inverno. Que non nos dábamos conta de unha cultura que estábamos perdendo, que era a aldea. O primeiro paso que se deu, sobre todo na Galicia interior, para que a aldea desaparecese foi o sacar a escuela da aldea. O mestre agardaba desde facía tempo que lle enviaran un telescopio. Tanto nos falaba de como reagrandaba as cousas miúdas e invisibles por aquel aparato que os nenos chegábamos a velas de verdade, como se as súas verbas entusiastas tiveran o efecto dunhas poderosas lentes. Moita atención. Iremos vendo como eses papeles que tedes aí van surgindo das vosas bocas. Ai, Joaquín, todos os anos ves comer mesma historia cando temos que comenzar, que non vamos para a guerra, home, veña, vente con nós. Agora sabe do que E pensas que con quedarte sentado no solteiro as cousas van mellorar? Vas dar a ti tamén. Todo no está. Os primeiros que tiñamos era o xilgar. Era moi pequeno, que nos enseñaba as cousas que se empezan, a, e, o, u, e, todo eso, non? Aquí unha perna. Que mal será, Pobrito, se teño moito medo, Mira, 1, 2, 3, mira, está... É cómodo, non te la toca. Xa casi non temos sitio para os carros. Teño medo, Rui. Teño medo aos troncos.